Mañán movidita, mañán de moita entrevista, de moito contido, está moi ben. Xa falamos co alcalde responsable das políticas de igualdade e muller no Concello do Pino. Tamén falamos cos cantautores, cos amigos César Decenti e Tato López. Falaremos ao longo do programa de hoxe de Vedra. Tamén tenemos a responsable de igualdade muller do Concello de Vedra en compañía dunha muller pioneira que, sen sabelo, foi unha das primeiras mulleres que participou na Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla. Tamén foi presidenta dun clube de fútbol tamén en Vedra hai 20 e pico anos. E agora toca falar pois cunha convidada que non é a primeira vez que nos visita, non vai ser a última, Chus Campos, que é responsable de festas e turismo do Concello de Padrón. Chus, benvida de novo. Hola, bons días. Que tal? Moi ben. Xa ves, estamos aquí con festa, con música, e de festa imos a falar, pero que se acaba de cancelar, non, aprazar, adiouse a toda esta programación do Entroido, que aínda quedaba moita por diante no Concello de Padrón. Iba a celebrarse mañá sábado. O desfile Entroido, ao final, que houbo que non quedou outra. Non quedou outra. Miramos as predicións meteorolóxicas e, non podemos arriesgar. Sabendo que temos, vouche dar o dato, 1.431 persoas anotadas para o desfile de Entroido, non podíamos arriesgar a que chovera, que se nos estropeara a diversión a todos, non? Das demais volumen dos últimos anos? Eu penso que é unha cifra récord. 1.400, o sea, 1.500 por redondear? Sí. Participando no desfile concurso. Diversas comparsas de máis de 20 persoas, e logo, agrupacións locais tamén e tal, moi ben, moi ben, unha acollida extraordinaria, diría. O ano pasado non estivo mal, estiven presente ali como membro do xurado, estaremos tamén vivindo este desfile concurso, o sea que a antesala está moi ben. Premios en individuais, grupos, comparsa... Individual, adulto, individual infantil, parella, comparsa de ata 20 membros, comparsa de grupo de máis de 20, que aí temos o primeiro premio de 1.200 euros, e a comparsa ou grupo local de Padrón. Pois, cando se vai celebrar? Pois o sábado seguinte. Sábado 15. Xa non quedan moitas datas, porque tampouco podemos alongar o que é o Entroido tanto, porque en nada temos a Pascua encima. Entón, falaremos da Pascua, a ver que me pode contar a concelleira de a Pascua para os nosos ointes, que en Padrón son moitos. Pero o Entroido o día 15, que hora? Mantense horario, mantense igual o horario, circuito, o tramo... Todo igual, solamente cambiamos o día. Esperemos que teñamos un bo tempo e que poidamos disfrutar todas e todos. A verdade é que son moitos os concellos, non só Padrón, tamén Rianxo, son moitos os concellos que decidiron, pois, en fin, unha tormenta que se podería celebrar, pero que non é o mesmo. Levalo a un pabellón tamén podría ser unha opción, valorouse, pero é que tampouco é o mesmo. Non, e ademais é moita xente, non podes meter no pabellón tanta xente. Claro, 1.500 persoas, máis o resto do público. O público, que é moita xente tamén, sí. Bueno, día 15, a que hora? Ás 5 da tarde. 5 da tarde, onde sai? Que punto é o...? Sae da zona do Grilo. Donde o ano pasado? Donde o ano pasado, sí, e recorrerá a Nacional ata as lágrimas. O recorrido habitual, igual que o ano pasado. Vale, que máis queda? Queda algo máis dentro do contexto do Entroido? O desfile concurso, que é un dos platos fortes, xunto coa festa infantil que xa se celebrou. A festa infantil celebrouse o luns, con tamén gran afluencia. A verdade que penso que bastante ben. As opinións que me deron bastante favorables. Queda tamén o Open Air, da Asociación Open Air de Padrón, que tamén se cambiou para o día 15. Estaba previsto para que día? Para o 8 tamén, para mañá. Para mañá, claro. Sí. Entón pasa para o día 15 e complementase co desfile. Vale. Open Air, que son DJs, Sí, Open Air é unha asociación de Padrón, de rapaces e rapazas de Padrón, que fan eventos aí habitualmente, xa os coñeces. Si van a traer dous DJs, un DJ home e unha DJ muller. Por certo, que estamos nunha data de mañá que pertence a outras áreas, pero tamén o Concello de Padrón tiña pois o mercado do 8M, algunha historia que houve que tamén que... O mercado tamén foi adiado. Para cando? Para final de marzo, finais de marzo, 29 e 30, se non me equivoco.
Vale. Haberá mercado, pero Haberá mercado. fora do que a Fora lóxica... do día do 8M, sí, Vale. dentro do mes da muller, que lle Vale, chamamos. vale. Vai haber, bueno, hai actividades para ellas, non? Dentro do 8M Sí. que teñen que ver co, o sea, Sí. mañá é o día de celebración, Mañá é pero o día, lerase o manifesto, manifesto, darase o premio ás rumorosas que xa estuveron aquí. xa estiveron aquí. Estou aquí Mariló falando Sí, do tema. certo. A ver, que falou moi ben xunto cunha muller, eso que forma parte de 30 anos do CIN, que ese recuncho, esa cita, esa porta que hai para as mulleres en tantos frentes e que cumpre 30 anos, que é unha das rumorosas. Bueno, unha múltiple. Efectivamente. E que explicou aquí moi ben ese tema Mariló Saco, que é a concelleira de Igualdade e Muller, pois que unha área que traballa durante todo o ano, pero que nestes días quizáis brilla un pouco máis, porque os convidamos no medio, falamos do día do 8M, Sí. pero un traballo constante o que se fai. Sí, a visibilidade durante todo o ano igual non a teñen, pero o traballo está aí detrás, é moito de valorar. É verdade, comentaba tamén agora mesmo hai un anaco a xente de Opino que unhas áreas que precisamente servicios sociais, muller, igualdade, vela pola pulcritude, por non dar a coñecer datos, polo anonimato, e polo tanto, pois non é unha área como Sí, festexos non é ou unha área- turismo claro, non que é se unha pode área vender moito vistosa, mellor. pero que é moi necesaria. Home, por supostísimo. Falou da señora concelleira da Pascua. De abril? Cando... Empeza o 19 Porque de isto, abril. claro, queda un mes unha semana. Sí. Isto xa está todo, algún fleco quedará, Flecos, pero xa pero está todo moi artellado, pequenos. xa está todo... Sí. Todo artellado, Vale. Música... música, as mellores Tendo orquestas, en conta as mellores orquestas de Galicia, como sempre. Vale. Tendo en conta a Pascua do ano pasado, vai levar esa liña, vai haber cambios, vai decir hai novidades, non sei se a Pascua dá como para introducir novidades, porque é unha festa moi característica, Sí, é unha festa moi popular que tes que un pouco organizar os eventos para un público moi xenérico, non? E hai, claro, aí hai distintas áreas, distintos tramos de idade que tes que intentar cubrir e deixar contento a todo O o sea, mundo. intentar dende a xente máis noviña ata Exacto. os máis Sí, veteranos. este ano intentaremos facer algo, unha cousiña para cada público para que todo o mundo quede contento ca Pascua. Vai haber orquestras, as mellores de Galicia. As mellores de Eso Galicia. sí que avanza xa así coa Eso, boca chea. así. Mellores de Galicia. E depois tamén haberá grupos de que estilo, así, Pois de varios estilos. Varios estilos. Sí, varios estilos. así pop, Bueno, rock, sí, folk, sí. Vai haber algo de todo. Eu creo que a xente Música vai galega? Tamén. Tamén. Sí, dándolle tamén protagonismo ás mulleres, como fixéramos o ano pasado cas fillas de Casandra, que bueno, finalmente non puderan actuar nesas datas tamén polo tempo, É pero verdade, é verdade. pero sí que llevamos a dar a oportunidade a outro grupo de mulleres tamén de actuar na Pascua para que Ui, grupo de mulleres. Grupo de mulleres. Grupo de mulleres. Que non son fillas. non E que non son tan xugueiras. non, esas xa estuveron. Por eso. Vale. Vale, moi ben. Teñen cousas novas. Este grupo ten disco novo e demais, Sí, non? sí. Vale. Bueno, pode ser que quedemos co nome deste grupo. Programación, arranca o 19, pero a Pascua cada día, non sei se cousa miña ou cada día son máis días de festa da Pascua. Bueno, normalmente son os mesmos Tres semanas. días. 2 semanas A ver, largas. tes que A contar Pascuilla. a Semana Santa anterior, que, bueno, non é festa, pura festa, digamos, pero hai moitos eventos, sobre todo religiosos. Claro, E logo, Semana Santa. claro, eventos institucionais, Claro. como temos o Día de Santiago, o Día de Rianxo, e bueno, festa en sí, días dos fillos e amigos de Padrón, bueno, un montón de eventos. A Semana Santa supoño que será máis unha colaboración con aquelas pasos que queiran sair por las rúas de Padrón que a propia organización do Sí, Concello, eso non organizamos claro, nós, por iso. colaboras para que todo este ben organizado, ben xestionado, pero esa é cousa da Igrexa máis das cofradías. Ben, botando unha man, non? Sí, Bótaselle unha man desde o sí, Concello. no que pidan, claro. Bueno, Pascua, 19 de abril, e xa pensando pois en todas as festas do verán, o mundo a Concellería de Festas non é para aburrirse, Ai, non.
Aparte, non te aburres nada. Penso que todas as áreas hai que traballar, sobre todo con isto do protocolo e demais, con moita premonición e con moito tal, pero en festas tamén, porque Festas, sobre todo a hora de contratación dun grupo hai que traballar con moito tempo de antelación. Sí, desde que solicitas... A logística. Exactamente, desde que solicitas un orzamento hai moitos pasos que dar, moitos correos, moitas chamadas, despois tamén controlar moito o tema da seguridade, que para nós é primordial. Nas festas, por exemplo, de Pascua, son miles de persoas que se achegan ao noso pobo, entón tens que dar moita prioridade á seguridade e que, bueno, que non pase nada, e se pasa, estar preparados para calquera emerxencia. Isto o dicía, lembro que o dicía tamén a concelleira en compañía naquel día de Anxo Arca, que a seguridade é algo primordial debido precisamente a que é unha festa multitudinaria. Penso que na contorna entre a festa da Filloa del Estedo e a Pascua de Padrón xunto con algunha outra son das máis multitudinarias Sí. festas de tradición arraigadas aos concellos, máis sala de festivais que se podan celebrar. Sí, eu creo que a nivel festas a Pascua e o San Froilán son as festas máis potentes de Galicia. De Galicia, cos carteles, digamos, de orquestas e música tamén porque máis potentes. Orquestas podes anunciar algunha que estexa fixada ou prefire que non a concelleira? Xa falaremos outro día do tema, non? E grupos tampouco, non? Non, de momento non vamos a falar. Porque aínda está... No, prácticamente está todo cerrado, pero bueno, creo que adiantarse un pouco de máis, non? Xa presentaremos todo e xa falaremos. Quedan un mes longo. Queda un mes longo que vai a pasar voando, que ao final queda sin nada. Bueno, estamos arrancando ano, pois eso, que a cabalgata de Reis, diferentes campañas en que está a traballar tamén? Mais sala da Pascua a concelleira. Que temos aí en mente? Bueno, en moitas cousas. A Pascua sobre todo, pero... A Pascua agora si é o que está centrando un pouco máis todo o traballo, porque require moito... Punto forte. Sí, require estar con moitas cousas ao mesmo tempo, entonces temos que estar aí pendientes, pero bueno, xa de cara a próximas datas, a ver, despois da Pascua ven o Santiaguiño en nada, é que a ver, xa sabes como vai. O Santiaguiño do Monte, é que está aí tamén. Exacto. Madre mía. Bueno, pues estaremos pendentes desa confirmación xa da presentación da Festa da Pascua de Padrón, tamén esta vindeira fin de semana, como digo, non esta, senón a seguinte, toda esa programación do entroido que se vai quedando por cuestións meteorolóxicas pois fora do seu ciclo natural, e no ámbito turístico que as cousas tamén van avanzando ben, no primeiro trimestre, conforme chega tamén a Semana Santa, estas celebracións de entroido, que tamén é un turismo pois de concellos limítrofes, de Galicia, e demais, previsións boas. Moi boas. Agora, a partir destas datas, empezará xa tamén o goteo cada vez máis intenso de peregrinos. Bueno, as previsións son moi boas. O traballo feito tamén desde a Concellería co técnico, bueno, toda a xente da área, penso que está dando moi bons resultados. O traballo que se fixo en Fitur tamén está dando moi bons resultados. Foi intenso, o vivimos moi de cerca e foi intenso. Foi. E con esa pedazo gala de Q de calidade e sostenibilidade que se deu á Oficina de Turismo, entre outras moitas, pero o Concello de Padrón, Pueblos Mágicos de España, en fin, tantas distincións. Foi un Fitur bastante... Foi intenso, a verdad que... Intenso, pero moi productivo, ademais. De feito, creo que vamos a facer un hermanamento con Arjonilla, que van a estar, bueno, membros do goberno de Arjonilla van a estar na feira medieval, porque eles tamén teñen unhas xornadas exactamente, teñen unhas xornadas medievais tamén ali. Sabes que o trabador Macías naceu en Padrón e morreu en Arjonilla. E, bueno, fixemos... Vamos, que hai lazos aí... Hai lazos fortes, sí. O sea, vai haber un momento oficial entre... Oficial, sí, eso tamén o tratamos en Fitur. Bueno, van vindo os resultados do traballo feito. Temos data para a nova oficina de turismo, remodelación, mercado... Pois non, temos data para a semana que ven. Falaremos con Merelles, que é o director da Axencia de Turismo de Galicia, e máis falaremos tamén con Regueira para tratar ese tema, que é o vicepresidente da Diputación da Coruña. As dúas citas para a semana, e penso que de aí poden salir cosas interesantes xa de cara a poñerlos en marcha ca Oficina de Turismo. Unha previsión máis cercana e que
un paso máis adiante, non? Para esa reforma tamén, non só da Oficina de Turismo, que vai integrada, como xa dixemos aquí en varias ocasións, así non lo dixeron os nosos convidados, vai integrada dentro do propio mercado, que ben, é certo, precisa unha reforma, e que este grupo de goberno así o veu dende o primeiro minuto. Sí, bueno, vémolo nós e veo calquera que se achegue ali. Os anteriores non sei, pero calqueira sí. Os anteriores non sei se o viron, pero... pero... E que fomos a gravar unha entrevista, eso caí a trozos, Está moi mal, sí, está moi mal. Por eso que parabéns por tomar esa iniciativa, aparte un recuncho que outros concellos non teñen, e que hai que salvaguardar os mercados. As prazas de abastos teñen unha... É unha praza... xa como edificio espectacular, non? É impresionante. En fin. E xa por último, que o tempo nos vai comendo, concelleira. Non quero pasar de longo unha crítica, bueno, unha remodelación que houbo, que aquí tamén se falou. Bueno, conte vostede, unha zona específica do concello que se pasou a denominar dun xeito determinado e que xa sufriu vandalismo o cuarto de hora de ser prácticamente inaugurada. Sí. Que pasou? Como se vive esta polémica? Comunicado do BNG tamén dicindo que o grupo de goberno actuou nesta nova denominación de Paseo da Constitución dun xeito sen consenso. En fin, que ocorre neste sentido? Bueno, pois dende o goberno decidiuse nomear o que era o antigo Paseo da Desembocadura, coñecido como Paseo da Desembocadura, como Paseo da Constitución, bueno, pois dándolle un nome a ese paseo como un lugar de convivencia para celebrar os valores que nos trouxo a Constitución, propiamente dita, non? A Constitución de 1978, a Carta Magna, foi a que nos axudou a volver á convivencia no noso país, non? Penso que eso non debería de molestar a ninguén, pero bueno, parece ser que sí. Entonces, como ti ben dís, aos 3 días de facer este nomeamento, pois xa tivemos os actos vandálicos que... 3 días. 3 días. Porque, bueno, denomínase, houbo melloras, unha serie de condicións e demais, dentro desa nova, digamos, decoración, pois ademais de colocar a típica praca de paseo da Constitución e demais, ali quixose poñer pois eses valores de unión simbolizados na bandeira constitucional de España e despois tamén esa Carta Magna nun mismo que está en pedra. O preámbulo da Carta Magna que está en pedra gravada. Gravado en pedra. Sí. Isto último apareceu con grafiti e a bandeira totalmente cortada. Sí, rota. Bueno, xa se repuso, sabes, esa... Porque o alcalde denunciou, o grupo de goberno denunciou estes actos e dixo que se iba a repoñer. Isto é un custo, ao final, para todos os veciños. Claro, ao final, isto non trae beneficio para ninguén, e realmente, o que me preguntaba, o libro se sacou para limpar, porque iso hai que darlle unha limpeza especial, porque esa pintura é difícil de sacar, e vais a repoñer, obviamente, nós non nos imos a botar atrás ante a idea que temos de convivencia, non? De que todo o mundo poida pasear por esa desembocadura, que todo o mundo teña cabida na nosa sociedade, no noso pobo, e son os valores que realmente ten a Carta Magna. Non estamos falando de nada que non exista, é o que hai, non? Fai algunha valoración da postura do BNG neste... Non, eu respeto todas as opinións e todas as posturas. Obviamente, nós como goberno podemos tomar as nosas propias decisións. Penso que ninguén se debería de sentir ofendido. Dende a nosa parte respetamos todas as ideoloxías, sempre que se respete a todo o mundo, obviamente. E dentro deses valores que a propia Carta Magna nos din, non? Valores de igualdade, valores de diversidade territorial, cultural, que antes non tiñamos, e que a Carta Magna si chegaron ao noso país. Entón, eu entendo que non debería ter problema para ninguén, e penso que a maioría da sociedade de Padrón, a maioría da cidadanía, que non me sale a palabra, cidadanía, está totalmente en contra destes actos vandálicos, así se está vendo nas redes sociais, por todos lados, na rúa non lo din, non? Que mal que romperán isto, que mal que se desfagan as cousas. E máis cando, bueno, todos sabemos, ese paseo
que realmente ti coñécelo, Sí, non? sí, sí. Espectacular, Sí. realmente é un sitio precioso, non? Donde confluen os dous ríos. Ese espacio, pois, en anos anteriores, durante o goberno do Partido Popular, estaba totalmente abandonado. Barandillas rotas, o mobiliario urbano estaba destrozado, só hai que ver agora como está, non? Sabes que foi con a subvención de turismo, que se repuxo, 60.000 euros que se invertiron aí, e que ahora realmente é un sitio que dá gusto estar aí, dá gusto pasear por aí, e toda a cidadanía pois se pode acercar aí a pasear, e de feito fan. A xente está moi contenta con ese recuncho do pobo. E nas persoas molestas pensan que máis que critican máis o gasto que pode ter poñer unha bandeira e ese preámbulo da Carta Magna ou o propio simbolismo que algúns poden ter destes da bandeira Eu creo que é algo máis simbólico. Sí? Sí, porque o gasto en sí non é que fora un gasto desorbitado. Pois algo que se denunciou, que xa o denunciou públicamente o alcalde, tamén o está denunciando aquí agora mesmo Chus Campos, perdón, concelleira de Festas e de Turismo. O tempo se nos esgotou. Lembrar novamente que a vindeira fin de semana temos en Padrón cita co Entroido, 1.500 prácticamente persoas que van participar, máis todo o público que sai á rúa para celebrar ese desfile e concurso, que ímolo vivir con máis ganas se cabe. Despois dunha cancelación ou dun aplazamento, vivímolo con moitas máis ganas. Haberá que esperar a finais de mes para o mercado do 8M, ben, porque así deslocalizamos tamén esa reivindicación de loita polo Día Internacional da Muller. Pola parte que lle toca, pois, parabéns nese día de celebración, reivindicativo, e que nos atopamos por Padrón. Concelleira, algo máis que ali nos vemos. Que engadir? Nada máis, moitas grazas e hasta a próxima. Ata a próxima, grazas, Chus. Grazas.